moi boas tardes a todos, a todas e os pequenos, sobre todo porque nesta sesión de hoxe de ilustración hai un público pequeno que normalmente non ven a este ciclo, que non este ciclo. Sabedes que estamos celebrando o creo que está bastante claro, o 10º aniversario da Biblioteca de Galicia. Quisemos incorporar, empezamos con poesía, continuamos con narrativa, a poesía rematámola, a narrativa ainda vai seguir estas semanas próximas e tamén despois do verán, e quisemos tamén neste 10º aniversario da Biblioteca de Galicia facerlle un oco a unha actividade que forma parte importante ademais do noso sistema literario e do noso sistema creativo, que é a ilustración, e que ademais tamén ten moito que ver coa propia actividade que se desenvolve nesta Biblioteca de Galicia, porque ao longo destes anos unha das actividades que coidamos especialmente en diferentes tipos de programacións e de formatos foi precisamente todo o que tiña que ver coa ilustración. Para empezar, e simplemente por comentar, desde o ano 14, se non recordo mal, de acordo coa Asociación Profesional de Ilustradores, instauramos o Día de Ilustración de Galicia. E co cal, parecenos que a ilustración é un ámbito especialmente relevante e que por iso quisemos nesta celebración do 10º aniversario darlle tamén un tratamento especial. E empezamos tamén con alguén moi especial, que é Xosé Tomás, que vai ser a primeira persoa que pasa por este ciclo. Van ser 4 actividades. Que vos vou comentar de Xosé Tomás? Unha persoa que ten máis de 50 libros ilustrados, que é unha persoa que tamén se dedica á banda deseñada, que se dedica tamén a diferentes ámbitos creativos vinculados con este ámbito da ilustración, que tivo oportunidade de estar en feiras internacionais, levando a súa produción, a súa creatividade, e, polo tanto, que mellor forma de empezar este miniciclo de 4 venres con él, con Xosé Tomás. Estará tamén o 14 de maio, dentro dunha semana, Laura Romero e Iria Ribadomar, interpretando a Lolita Díaz Baliño, que é precisamente unha ilustradora, unha creadora a quen se lle dedicou este ano, precisamente o Día da Ilustración de Galicia. O 21 de maio estarán David Pintor e Alberto Guitián, e rematará o ciclo o día 28 con Miguel Anxo Prado. Así que, sen máis, quedamos nas mans de Xosé Tomás. Moitas grazas por virdes, os que estades aquí, tamén por seguirnos, as persoas que están a través de streaming. Sabedes que todas estas sesións están transmitidas a través do streaming pola situación na que estamos e que necesitamos tamén dar posibilidade a esta distancia ás persoas que non poidan vir. Moitas grazas. Bueno, pois boas tardes a todos e a todas, especialmente os máis pequenos, que son os máis importantes sempre, verdade? Bueno, eu son Xosé Tomás, son ilustrador, son profesor tamén, e ademais teño a sorte de ser director dun colexio en plena pandemia, o cal, podedes imaginar que tamén é moi divertido, pero non deixa de ser apasionante levar estas cousas na man dos nenos, non? Bueno, hoxe o que vamos facer precisamente é inaugurar un ciclo e con algo tan importante como é a ilustración para os libros. Porque, fagamos unha pregunta antes de nada, a vos, os que estades aquí, os que estades na casa, que leen os nenos antes de ler? Unha pregunta paradóxica, pero os nenos, antes de ler palabras, leen imaxes. E, de feito, hai unha persoa moi importante que se chama Teresa Durán, que escribe para nenos, e toda unha experta en libros de nenos, que precisamente ten un libro que se chama así, Ler antes de ler, e fala da importancia das imaxes, das ilustracións, nos libros, para maiores e para nenos, vale? Entón, vamos a empezar facendo un pequeno percorrido pola historia dun libro. Entón, queríamos facer esta pregunta para arrancar: como se fai un libro? Non sei se sabedes que os libros sempre nacen nas cabezas de alguén, vale? E a xente por aí cree que sempre nacen nas cabezas dos escritores e das escritoras. E eu podo vos decir que iso é unha mentira enorme, porque ás veces nacen nas cabezas dos ilustradores e das ilustradoras, ás veces nacen das cabezas dos dous xuntos que están tomando un café,
ou falando, tomando algo, ou falando por teléfono. Os libros non sempre nacen nas cabezas dos escritores e das escritoras, sobre todo se teñen imaxes. Entón, vou vos contar a vida de un libro de verdade e vou vos presentar a unha amiga miña que é escritora, que se chama Yolanda Castaño, coa que fixen este libro, vale? Este libro chamase Verdades e foi feito polos dous. E vou vos contar precisamente como se fixo este libro para que vexades que non sempre nace nun nin noutro, sino case sempre dos dous. Resulta que a miña amiga se lle ocorreu unha vez facer un libro sobre plantas e estudiou moitísimo sobre plantas, hasta o punto de que, bueno, casi se fixo unha experta en plantas. E ela quería facer un libro sobre plantas, sobre vegetais. E eu dixenlle, moi ben, Yolanda, pero creo que pode ser un pouco aburrido se só falamos de plantas. É dicir que a escritora tivo unha idea, verdade? Pero logo veo o ilustrador, que neste caso era eu, e dixenlle, eu creo que das plantas só vai ser un poquinho aburrido para os nenos. Só as plantas, só. Imaginade que vos din, mira, esta monocotiledónea, que sei, calquera cousa característica das plantas. Entón dixen eu, por que, Yolanda, por que non lle metemos a estas plantas polo medio unha familia? E entón nos inventamos unha familia dunha nena, coa súa avoa, co seu avó, a típica estancia que os nenos ás veces pasades cos avós, o mellor en verán, que pasades unha semana na casa dos avós, que non tedes casi horarios, que o mellor ides á praia, que ides ao campo. Recordades, seguramente algunha vez pasastes eses momentos, verdade? De estar cos avós, ese momento tan feliz de convivencia. Bueno, pois, eso ocorreuseme a mí. E dixo ela, pois, pode estar moi ben. En vez de plantas só, plantas máis unha familia. E entón decidimos facer un libro. Sabedes onde van despois o escritor e o ilustrador, a escritora e o ilustrador? Sabedes onde van a facer o libro? A ver, se alguén o sabe, pode levantar a man. A un sitio, como vedes aí, que se chama Editorial. Está composto por moitas persoas que traballan con ordenadores, que deseñan os libros, si ten que ser así, si ten que ser así, si ten que ser así duro ou pode ser blandiño, vale? E despois hai que convertelo en papel, verdade? A onde imos? A un sitio que se chama imprenta, que está cheo de máquinas que funcionan para fabricar os libros. Teño aquí un libro, por exemplo, que podedes ver e que podedes ver na pantalla tamén. Un libro que, curiosamente, trata de barcos, que ilustrei eu hai bastantes anos, que trata de barcos, e a que non sabedes onde se imprimiu. Home, diredes, nunha imprenta. Pero a que non sabedes onde estaba esa imprenta? Nun barco. Imaginade unha imprenta nun barco. Pois este libro, aseguro-vos que se imprimiu. Decía, bueno, claro, tiña que ser, se un libro de barcos, de piratas, de corsarios, o lóxico é que toda a súa vida teña que ver co mar. Bueno, pois eu sei, seguro, que foi impreso nunha imprenta en China que estaba nun barco, unha imprenta flotante que estaba no mar de China. E logo viaxou en caixas ata Barcelona, e de Barcelona se espallou polo mundo porque se vendeu en moitos idiomas. Vedes canto pode viaxar un libro? Vale? Que pasa despois, unha vez que o libro sai? A onde ten que chegar os libros? A ver, cal é o obxectivo final de un libro? A onde ten que chegar? A unha carnicería? A unha peluquería? Onde ten que chegar? A casa, claro. Pero antes pasa por un sitio onde o compramos, unha librería, pasa por unha biblioteca, verdade? Como esta, estamos nunha biblioteca, verdade? Ese é un dos sitios máis importantes porque é onde vemos os libros, os tocamos, os levamos para casa, verdade? E este é o camiño dun libro. Moi ben, agora vamos a ver rápido cales son as partes de un álbum ilustrado, porque despois nos vamos a poñer a dibuixar. Pero antes de nada vamos a coñecer cales son as partes de un álbum ilustrado.
Como se lle chama isto de aquí? E a isto? Isto se chama portada e isto se chama contraportada, verdade? Pero claro, eu teño aquí un exemplo un poquinho extraño. E é que, a veces, os ilustradores podemos facer cousas como esta. Non sei se vedes aí que parecen dous libros, verdad? O primeiro chamase O neno que tiña medo dos robots. E o outro chamase O robot que tiña medo dos nenos. Pero vou vos contar un secreto, e que é o mesmo libro, por diante e por detrás. Ás veces os ilustradores nos deixan facer estas cousas. Ás veces nas editoriais pensan que estamos un poquinho tolos, non? Pero ás veces saen estas aventuras, non? De que a portada e a contraportada non sabemos moi ben cal é, verdade? E digo eu, se esta é unha historia de un robot que ten medo dos nenos e esta historia dun neno que ten medo dos robots, onde acaban as historias? Onde acabarán? Os papás tamén podedes decir, Onde acabarán as historias? Claro. Sí, señora. Mira, acaba no medio nunha escena que se pode ver polos dous lados. Bueno, pois a portada e a contraportada son dous lugares importantísimos para a ilustración, porque é o primeiro que vemos. E verdade que un libro nos gusta ou non, se nos gusta a portada? Verdad que se non vos gusta a portada, igual xa dades media volta e xa non colledes o libro? Verdad que non vos pasa eso? A min pásame eso. Moi ben, hai outra parte importantísima tamén, que se chaman as gardas. As gardas son estas cousiñas. Abrimos o libro, e isto que temos aquí é unha garda, hai quen lle chama garda tamén a isto, e aquí tamén. Bueno, vou vos contar unha historia un pouco forte, xa vos aviso. Hasta pode dar algo de medo. Resulta que unha vez tuve a sorte de facer un libro cun un home que é moi importante, que se chama Paco Martín, que é escritor, incluso foi Premio Nacional de Literatura Infantil, gañou un premio do mellor libro de España para nenos, imaginade. Non era este. E tuve a sorte de dibuixar o libro que escribiu ese señor. E entón, este libro, que se chama Sabeliña e os ratos, trata de ratos que cando os nenos se lles caen os dentes, a canta xente de aquí lle caeu algunha vez un dente? Moi ben. A mí tamén, Vale. Pois, que pasa cando nos caen un dente? Que nos pasa? Claro. Bueno, pois neste libro, sabes que pasa? Pois miren, é que nacen outros dentes tamén, claro. Bueno, pois imaginade, neste conto hai unha serie de ratos que traballan para levarlle regalos aos nenos aos que se lles caen os dentes. Pero resulta que hai un rato que é un elemento de cuidado, que é malísimo, e sabedes o que fai? Roubar os regalos dos nenos en vez de dárllelos. Pois é un elemento... Bueno, eu leo o libro e me quedo fatal porque este rato non leva o seu merecido. Entón, como este conto levaba moito tempo escrito, e cando a mí me dixeron de dibuixalo, xa o conto levaba moitísimos anos feito, eu lín o conto e dixen, carai, este rato había que facerlle algo, digo moi malo, pero algo había que facerlle, non? E sabedes que fixen? Para que vexades o que pode facer un ilustrador. Falei co escritor e dixenlle, Paco, a ti este rato caeche ben? E me dixo, fatal. E dixenlle, dasme permiso para facerlle algo malo? E sabedes que me dixo Paco, que é un home maior, pero moi simpático. Sabedes que me dixo? Díxome, dalle caña. E dinlle caña. É que non sabedes o que lle fixen este rato. Aviso que vou decir un pouco forte. Sabedes que lle fixen este rato? Mateino. En serio? Queredelo ver? E cando pregunto a estos nenos sempre den sí, sí, sí. Sí, por favor. Mirade, este é o rato chulito que anda roubando os regalos aos nenos. E pasa o libro e non lle pasa nada. E o volve a ler outro neno e o rato non lle pasa nada. E o volve hasta que chegamos Paco e eu e dixemos, acabou o seu conto. Vamos liquidar este rato. Sabedes onde o matei?
aquí atrás, non vos la vou enseñar, idela ver agora. Aquí atrás, na última garda, mateino, bueno, non o matei eu, matouno realmente un gato, comeuno. Había un gato no conto que andaba por ali tamén, mirando, botándolle ollo. E eu dixen, ai sí, basta acordar. Collín o gato e despois de que acabara a historia de Paco, veo o ilustrador e continuou a historia. Mirade se pode ser importante o dibuixo. Hasta podemos cambiar historias. Ahora, eso sí, hai que pedir permiso ao escritor. Porque se eu fago isto sin falar con Paco, igual lle dá algo a Paco. Entendedes? Porque o seu personaxe. Vedes a importancia? Bueno, pois agora que sabedes que esa parte se chama gardas, veredes, por exemplo, pois, cousas como esta, que este é un libro que trata do mar e dos libros, por tanto, como podedes ver, temos todo de peixes e un libro. Que pasa na segunda garda? Pois que ao revés, todo libros e un peixe, vedes? O mesmo pasa con outros libros, como este que tamén fixen ca miña amiga Yolanda Castaño, e este é un libro que se chama Cando eu saiba ler, que fala de, bueno, pois, está enseñando as letras aos nenos pequenos que non saben ler. Entón, ao principio, hai unha nena moi triste. Por que será? Porque non sabe ler. E claro, se non sabes ler, estás deseando aprender a ler para aprender historias, claro. Pero, cando acaba o libro, como está? Feliz. Por qué? Porque xa sabe ler. Verdad que sí? Moi ben. Bueno, pois vamos a seguir e vamos a facer un pequeno experimento. E vou necesitar a vosa axuda. E os que estades na casa igual, necesito que me axudedes a un pequeno experimento. Vou vos preguntar quen é este. Quen o sabe? Sí? Pinocho. Home, é Pinocho. Por que o sabemos? Porque ten o nariz así longo, e ten as pernas de madeira, é de madeira. É Pinocho seguro? Estamos todos de acordo, os que estamos aquí, os que están na casa tamén? Sabemos, estamos todos seguros de que é Pinocho? Sí, vale. E este? Pero Pinocho non era o de antes. Pero este diferente ao anterior, pero tamén é Pinocho. Sí? Entón, vamos a ver, estamos vendo que este é Pinocho e este tamén. Vale, entón aquí hai un truco. E por eso vos necesito que me axudedes. Imos pensar nunha palabra, vale? A primeira palabra que nos veña á cabeza con cada un dos Pinochos que vos vou enseñar. Empezo eu, se queredes, e logo seguides vos. Por exemplo, este, eu diría, sorprendido. Vale? Este é o xogo. Ben, entón eu vou seguir enseñando vos Pinochos e vos metedes que dicir a primeira palabra que creades que Pinocho é así. Vale? Este é sorprendido. Como este? A ver, este? Como credes que é? Alegre, contento, moi ben. Xa temos dúas. E este que está así? Moi ben. Verdad que o corpo fala moito, a que sí? Agora que temos máscaras, nos expresamos máis con outras cousas, verdad? Que coa boca. Serio tamén. E moi importante a súa posición. Está así, parece que non ten medo, a que non? Moi ben. Vale, e agora, este de aquí, o Pinocho este, Este non. Este, ben se lle ven o nariz. Este é máis difícil, carai. Como lle... Sí, entón este como lle podemos... Que palabra... Que vos parece preso? A palabra preso gusta vos. Está atrapado. Verdad que está atrapado? Como? Pola nariz. Está atrapado polo nariz, claro. Pois atrapado. E este de aquí? Este que vai correndo? Que palabra vos ven á cabeza? Contento...
Pinocho contento, rápido, áxil. Rápido para ir ao collo, moi ben. E este de aquí? Que este que ten así unhas poses como de bailarín? Contento. Que vos parece artístico? Sí? Sensible. Malabarista. Moi ben. E este de aquí? Tan raro, tan raro. Bueno, xa o acabo de decir. Raro. E eu casi diría, non sei os papás e as mamás que pensan, eu diría escuro, extraño, aburrido tamén, sí. Ten unha cara de amargado, verdad? Si, este Pinocho non o leades, E este, triste, como está este? Cansado, agotado, verdade? Sí, parece que está chorando, sí. Con sono. E este sorprendido, moi ben. Sí, ten unha cara de asombro, verdade? E este tan curioso que ten xusto o nariz apuntando á lúa. Falando coa lúa. E o que fala coa lúa, como lle chamamos? Eu diría soñador, por exemplo, non? Ou o que ten a palabra fantasía, nariz telescopio, moi ben. Telescópico. E xa por último, que palabra lle podemos poñer a este? Pinocho teso. Sí, este está asustado. A que está asustado? Moi asustado. Este levou un susto tremendo e quedou, como diste, teso. Verdad? Mirade, non dobla as pernas. Moi ben. Bueno, entón, como xa acabamos con isto dos Pinochos, quero vos facer unha pregunta. Como é posible que hai un texto que di vou facer un neno que se chame Pinocho con madeira de piñeiro, por eso se chama Pinocho, porque Pinocho ven de piñeiro, non? Se fora de carballo, sería carballocho ou algo así, non? Claro. Entón, como é posible que haya un libro que diga vou facer un neno pequeno que dea reviravoltas, que dea saltos, que sexa moi simpático, e xa está? E que se fagan tantas imaxes distintas de Pinocho. Por que pasa iso? A ver, os expertos, estes pequenos expertos. Por que pasa iso de que hai tantas figuras distintas de Pinocho? A que se debe iso? Porque ten moita roupa e porque hai moitos dibuixantes que pensan diferente, verdad que sí? Por exemplo, eu estou hoxe aquí, pero dentro dunha semana vai estar unha ilustradora e despois, a seguinte semana, outro ilustrador e a seguinte outro máis. Somos 4. Se nos pedides aos 4 que dibuixemos Pinocho, farémolo os 4 diferente totalmente. Eu algunha vez dibuixei a Pinocho, sí? Entendedes? Ao mellor cada un o dibuixa como lle apetece. Vale? Ese é o traballo do ilustrador, que cada un imagina a realidade dunha maneira distinta. Moi ben, pois agora chegou o momento de dibuixar. De momento vou dibuixar eu, pero coa vosa axuda. Vale? Teño aquí 3 caixas. Non sei se podedes ler o que din. Aquí hai unha que di quen. Quen. E está chea de papeliños. Vale? Porque todas as historias teñen un quen, non? Por exemplo, a ver, unha historia de un can, unha historia dunha nena, unha historia dun robot, unha historia dun superherói, unha historia dun señor maior. Quen? Dun neno. Despois todas as historias teñen isto. Que pon aquí? Que facía? Claro, o neno saltaba, o señor maior cantaba, a señora leía, o can corría, verdad?
Que facía? Aquí temos accións, verdade? E tamén hai bastantes. Ben, e que faltan as historias? Onde? En todas as historias hai estas tres cousas. Quen, que facía e onde. Vale, aquí tamén hai papéis. Imaginade que facemos un experimento. Que collo? Algo de aquí, no voso nome, e se xa non me acerco. Vale? Collo de aquí calquera, este mesmo papel. Vale? E a historia que saia de aquí, vamos a dibuixar aí en grande. Vou a dibuixar eu aquí, e vos vedela aí en grande, e na casa a ven na pantalla. Entón, este vai ser o protagonista da nosa historia. Queredes que o lea? Para que vexades que é certo, aquí pon un rapaz con cara divertida. Calquera de vos, porque se vos ve detrás das máscaras. Un rapaz con cara divertida. A ver, que decía esta caixa? Que facía? Que facía ese rapaz? Vamos a acudir isto ben, así. E entón, de aquí sacamos calquera, por exemplo esta, que di comía patacas. Un rapaz con cara divertida comía patacas. Que nos falta? Onde? Un rapaz con cara divertida comía patacas nun río cheo de cocodrilos. Vaiche boa. A ver como era, que non me acordo. Un rapaz con cara divertida comía patacas, onde? Nun río cheo de que? De gatos? De cocodrilos. Bueno, pois vamos a dibuixar. A ver, vamos a enseñar como é o traballo do ilustrador, porque eu vou dibuixar eso que me di o escritor, pero necesito a vosa axuda para que dibuixemos máis cousas aínda, vale? Ese é o traballo do ilustrador. Facer o que che di o escritor e moito máis, vale? Empezamos. A ver, como era o protagonista? Un rapaz con cara divertida, con cara divertida. Bueno, eu quero que me axudedes. A ese rapaz, a ver, ti, por exemplo, como lle poño o pelo? Melena, pelo pincho, xa non che digo como a min, pero non sei, decide ti o pelo, veña. Pelo corto, vale, mira, aquí ven o neno. Estades preparados? Aquí ven o neno, mira, voulle poñer pelo pincho. Aquí temos o pelo pincho. Tiña que ter cara divertida, non? Cara divertida ten, pero tamén ten cara un poquinho de susto. E que está facendo? Porque claro, os ilustradores temos que sabelo todo. Temos que saber si está andando, si está escapando. Que estaba? Ah, estaba comendo patacas, moi ben. E patacas de bolsa, as patacas fritas que compramos, ou patacas da leira, como se as colléramos da terra. Patacas de bolsa, claro, é que eu fago cada pregunta tamén. Moi ben. Vale, entón, aquí temos ao rapaz coa bolsa. Non podemos poñer marcas, verdad? Bueno, sí, podemos poñer... A ver, nos inventamos unha marca de patacas. Patacas que? Patacas... Vos sabedes que as patacas son tubérculos, non? Sabíades eso? Ai, pois hai que sabelo, As patacas son un tipo de plantas que se chaman tubérculos. Bueno, pois podemos facer unha cousa un poquinho así de risa, e é que esta marca de patacas chamase as patacas tubérculo. Pero como a palabra non cabe, empezo por o outro lado e acaba así. Pero en realidade pon tubérculo.
Pasa que aí solo caben 2 sílabas. Moi ben. Bueno, está comendo patacas. Vedes, está... Aquí ten unha pataca. Vale, e digo eu, poño quieto, poñémolo correndo, saltando, escapando dos cocodrilos, ou dándolles de comer aos cocodrilos. Dándolles de comer, claro, porque así di. Claro, se lles dou patacas, non me queren comer a min, porque logo xa están cheos, verdad? Vale, entón podémoslo poñer aquí, na orilla do río. Aquí temos a orilla, a auga, e aquí un tremendo cocodrilo enorme que se quixera o comía enteiro, pero como ten as patacas diante, como as patacas. Vedes que pedazo de cocodrilo temos aquí? Así de dentes, parece vos ben? Sí? Moi ben. Este é un cocodrilo que come patacas. Moi ben. Este, ao mesmo tempo, ten medo, verdade? Aquí está o cocodrilo, moi ben. A ver, entón, agora xa temos feito todos os dibuixos que nos pedían as caixas, que é como se fosen o escritor. Pero agora nós, como somos ilustradores, podemos facer máis cousas. A ver, bueno, ten que estar cheo de cocodrilos. Vou poñer aquí outro cocodrilo. Este está mirando así de reollo, dicindo, este que fai. ¿Sí? Vale. E por aquí se pode ver a cola outro. Bueno, está cheo de cocodrilos. Pero digo eu, a ver, rapaces, temos todo isto de aquí arriba, todo isto valeiro, que deberíamos cubrir con algo. A ver, que se vos ocurre que podemos poñer aí? Vos decide árbores, por exemplo, por aquí. E que vos parece se se trata de un bosque un pouco perigoso e ademais de cocodrilos hai algún perigo máis? Un lobo. Quen dixo un lobo? Pois un lobo, veña. A ver. Mira, aquí está o rabo do lobo. Empezamos a facelo por atrás. E aquí está o lobo que ten cara de que vai ter cara? De susto. Eu se vexo un cocodrilo comendo patacas da man dun neno, diría, menudo medo dá este neno. Si é capaz de dominar os cocodrilos. Verdad que sí? Eu creo que é un lobo que ten medo do neno. Dirá, mi madriña, si é capaz de controlar así os cocodrilos, a saber o que fai comigo. Igual me colle polo rabo e me fai así, verdade? Entón, un lobo asustado. A ver, unha preguntiña. Este lobo, quen o inventou? O escritor das caixas ou os ilustradores? Que somos nós. Quen o inventou? Nós, verdade? Por iso a importancia do ilustrador, que inventa aínda máis cousas que o propio escritor. Moi ben, e por aquí arriba, que podíamos poñer? Por aí arriba. Que poderíamos poñer por aí? A ver, que se vos ocurre? Serpes, claro, pero a serpe podería caer daqui da árbore, verdad? Porque as serpes non voan. E paxaros, mirade, está contenta, sabedes por qué? Porque lle encantan as patacas. E di, ñam, ñam, nunha cousa que no cómic se chaman bocadillos, verdade? Por certo, esta parte de aquí chamase globo e esta parte de aquí chamase delta. Vale? Como Celta de Vigo, pero con D. Delta. Moi ben. E por aquí decíades un paxaro, verdade? E que pode estar facendo o paxaro? A ver, o que vos digades. Collendo unha lombriz, moi ben. Resulta que pasaba por aquí un paxaro. Mira, aquí está a miñoca que leva a pobriña. Mira que leva no peteiro. E ten cara así como de que fai todos os días. Non lle dá importancia.
Non vedes? Está dicindo, outra miñoca. Teño centos delas. Todos os días. Vedes como di? Outra máis. Sobra a comida. Que máis? E mirade, vou vos enseñar outra cousiña. Mirade que rápido ven por aquí. E con estas liñas de movimento que se chaman liñas cinéticas. Hai que acordarse polo cine, porque no cine as imaxes móvense, verdad? Pois eso significa movimento, cine. Moi ben, algunha cousiña máis por aquí ao lonxe, por exemplo? A ver, que podemos poñer aí ao lonxe? Uns edificios? No, mellor que suele haber así ao redor da selva e que pode ser montañas, por exemplo, sí? Paréceche ben? Pois veña, montañas por aquí ao lonxe, mira. Montañas e montañas. Incluso xa nos podíamos poñer un pouco malvados. Queredes poñervos un poquinho malvados? É que sabedes que pasa? Os ilustradores, ás veces, igual que fixen co rato aquel malvado, ao final liquideino. Ás veces os ilustradores podemos facer que os personaxes aparezan, desaparezan. Que vos parece se poñemos aquí un volcán en erupción? A quen lle gustan os volcáns aquí? A min tamén, Vale, pois mira, vou poñer aquí un tremendo volcán, mirade, co cráter e unha enorme explosión de lava e de rochas e lava caendo por aquí e caendo por aquí as pedras. Sabedes que ás veces os volcáns lanzan pedras ao aire, verdad que sí? Moi ben. Oye, queredes que lance unha pedra que lle dé na cabeza ao cocodrilo? Sí, veña, va. Aí vai, aí vai. Mira, aí vai. Rebota aquí. Menos mal que é pequena. Vale, unha para cada cocodrilo, veña. Ven por aquí, este dalle aquí no cu. Pum. A este outro. E este dalle nos fociños, veña. Ven por aquí. Poing. Que pon aquí? Pum. Vale. E que rebote. O paxaro, veña, veña, para todos. Aquí hai para todos. E o lobo. E xa está, non? Senón vai haber unha extinción masiva aquí. Claro. A ver, o lobo, veña. O pobriño xa tiña medo, encima lle cae unha roca dun volcán. Xa é mala sorte, no mesmo día, encontrar a un neno que domestica cocodrilos e que che cae ese mesmo día unha pedra dun volcán. Eso é increíble. Moi ben. Bueno, que vos parece si facemos outra historia máis? Facemos outra máis? Pois veña, imos aló. E vamos a repetir o sistema. Bueno, collemos entón aquí da caixa dos personaxes, collemos outro máis, outro distinto. E aquí di, un astronauta un pouco extraño, un astronauta un pouco extraño. Por que poderá ser un extraño un astronauta? Vos sabedes como é un astronauta, non? E como pode ser un astronauta extraño? Por que pode ser extraño? A ver, que pode ter? Bueno, pensámoslo logo, cando dibuixemos. A ver, que facía? Facía a comida. Un astronauta un pouco extraño facía a comida no fondo do mar. A ver, como era? Un astronauta un pouco extraño, non? Facía a comida, cociñaba, no fondo do mar. Empezamos polo fondo do mar. Parecevos ben? Porque non sempre temos que empezar polo personaxe. Ás veces hai que empezar a dibuixar o lugar. Pois sí. Mira, vamos a empezar coas ondas do mar. Vale?
E entón, por aquí abaixo, debuxamos ao personaxe, que era un astronauta un pouco extraño. Estaba cociñando. A ver, vamos a pensar que pode estar cociñando. A ver. Pescado, claro. Pois lóxico, se está no fondo de mar, claro, entón xa me estou imaginando a escena. Todos os demais peixes estarán asustadísimos, porque dirán, se está freindo ao meu amigo, igual o próximo son eu. Non? Vale. Entón está así cunha sartén. Mirade que grande. Claro, e digo, e como cociña se o lume se apaga? Pero como pode quentar a comida debaixo do mar? A ver. E mira, e con algo, o mellor, que pode ser? Xa sei, mira. Mira, vouche explicar eu como. Antes, verdad que vimos un volcán? Claro, pero non sei se sabedes que debaixo do mar, no fondo, claro, hai volcáns. Efectivamente, hai volcáns submarinos e hai nos grandes, grandísimos e moi pequeniños que botan como aire quente seguido, verdad? Vale, pois podemos poñer un deses, está botando aire quente e un poquinho como de lava, que tamén botan lava. Mirade a lava. Entón xa está preparándose a comida. Entón poñemos aquí a un peixe, pobriño, tocoulle, pasaba por allí e di, que credes que vai dicir? Que calor. Por que será? Claro, porque mirade como suda. Bueno, entón temos que dibuixar o personaxe, o protagonista da nosa historia, que era un astronauta un pouco extraño. Por que extraño? A ver. Mira, está o astronauta, que normalmente teñen guantes, teñen unhas luvas especiais. Levan casco, os astronautas? Sí, de que tipo? Así redondiño, verdad? Para que? Para poder respirar. E sobre todo debaixo da auga tamén, verdad? Un pouco extraño. Que vos parece se lle facemos unha cara un pouco extraña? Que vos parece se é un astronauta extraterrestre? Vale, como son os astronautas? Coñecedes algún astronauta extraterrestre? Non. Pois, que vos parece se ten un ollo nada máis? Sí? Podería ser, non? Que teña un ollo nada máis. Que máis cousas teñen os extraterrestres? A ver. Antenas, eso sabe todo o mundo, verdad? Cantas? Dúas. Mira, unha e dúas. Ten pelo? Non? Vale. E orellas? Sí, ti opinas que sí. Mira, sí, e se lle poñemos unha así pequeniña, vale? Mira, e o que sí teñen os extraterrestres todos son moitos lunares, que o sei eu. Bueno, este ademais ten bigote. Este non se afeita. Vale, entón, por eso era un extraterrestre un pouco extraño, un pouco raro. Un astronauta, porque era de outro planeta. Moi ben, entón vamos a facer o traxe da astronauta. Aquí temos a outra luva, que ten dúas. Aquí, estas cousas que levan os astronautas, un cinturón especial, un traxe especial. E que levan os astronautas aquí nas costas, no lombo? Pois sí, veña. Pois mira, pode ser un astronauta un pouco extraño, porque en vez de ir coas botas típicas dos astronautas, vai con zapatillas deportivas. Mira, este parece que vai xogar ao fútbol. Vedes?
Mirade que astronauta máis raro. Ademais de ser un extraterrestre, ten zapatillas deportivas. E apetecemos que lle poñamos unha coda, un rabo moi grande. Sí, un rabo de mono, veña. Así podemos decir que este é un astronauta moi mono. É unha monada. E ademais o está pensando. Por iso temos un bocadillo de pensamento que di: son unha monada. Son unha monada. Vedes? E algunha cousiña máis, xa que ti decías de poñerlle algo raro no traxe, eu que sei, unha capa, porque está un poquinho todo e cree que é Superman. E nos guantes queredes poñerlle algo, sí? Unha babosa. Carai. Pois veña por aquí, marchando. Ao mellor logo a colle e mete na sartén. E así xa ten como un revuelto, unha ensalada, verdad? Bueno, mirade, isto é o que nos decían as caixas. Un astronauta un pouco extraño cociñaba no fondo do mar. Xa acabou o noso traballo? Non, porque nos queda moito espacio por aquí, verdad? Agora empeza o traballo do ilustrador. E que vos parece se poñemos algas e poñemos, por exemplo, a unha quenya, a un tiburón grande, pero que unha balea, que están moi asustados, porque teñen medo de que? De que teñen medo? Pero, bueno, sí, na sartén non caben, pero sabes que pasa? Que aquí detrás, este astronauta ten unha pota grande para os peixes grandes. Entón, asustados están, amigos? Vedes? Esta é a pota para os grandes. Aquí non se salva ninguén. Entón, hai un tiburón por aquí que está escapando, correndo. Mirade que grande é, que perigoso. Pero ten moitísimo medo. Por qué? Porque está vendo esta pota de aquí, esta de aquí, e di: o seguinte son eu. Van facer sopa de tiburón. Vedes? E aquí está o tiburón, escapa. Queredes que faga por aquí? Alguén decía de facer unha balea. Moi ben. E di: escapa. Que o seguinte es ti. Vedes? E dillo ao tiburón. E que vos parece se xa por aquí ao lonxe non facemos unha balea? Unha cousa na man. Ai, amiga, que boa idea. Sí, mira. Nesta man que xa parece que está cerrada, ten unha corda que lle vai ao tiburón e lle di: onde vas? Ven pa aquí. E o ten aquí atadiño que di: ti ven para aquí que ti va a ser o postre. Vedes o nudo que ten aquí? Por eso este non pode escapar e está tan asustado. Moi boa idea, E que vos parece se por aquí ao lonxe, xa moi lonxe, facemos por aquí? Sí, tamén unha caña de pescar. Mira, unha balea destas grandes, unha balea austral, unha balea azul. Vedes? Unha pregunta, as baleas tamén son peixes? Son peixes as baleas? Non, son mamíferos, moi ben. Esta necesita estar fora da auga para respirar. Oye, pois vou vos contar unha cosa, e é que nós, cando dibuixamos, temos que ter moito cuidado e non equivocarnos. Porque se eu dibuixo, por exemplo, unha balea nun libro de peixes, me estou equivocando, porque a balea non é un peixe. E sabedes que temos que facer os ilustradores? Informarnos moito. Temos que ler moitísimo. Unhas veces en libros, outras en internet. E iso chamase documentarse. Por exemplo, imaginade que eu dibuixo a un vaqueiro coas pistolas e de repente lle poño unhas zapatillas deportivas. Eso estaría ben.
Bueno, para vos está todo ben, claro, porque é divertido. Pero temos que ter cuidado de documentarnos. Moi ben. Bueno, pois vamos a seguir con esa historia. Estábamos precisamente falando de como se fan as historias, verdade? Pois vamos a continuar esta pequena aventura. E a seguinte pregunta que vos fago é: como se fan os personaxes? E nos estamos acercando ao momento de dibuixar vos, vale? A ver, todos aí, nese papeliño que vos deron, e na casa ides ver a mesma imaxe, esta. Neste momento todos temos diante esta cousa rara que son dúas caras. Verdade? Que temos á esquerda, deste lado? Isto é unha cara, vale? A cara dunha muller que se vai chamar Lucy. Ten un nome en inglés, xa saberedes por qué. E á dereita temos a cara, todo isto é unha cara, Só vamos dibuixar rostros, caras, vale? É a cara dun home que se chama Tom. É dicir, temos a cara de Lucy, que é esta grandota, e a cara de Tom, que é igual de grande. Pero quero que vos fixedes nunha cousa, vos e tamén os que nos ven a través de internet, quero que vos fixedes nunha cousa. Cantas liñas teñen os personaxes na cara? A ver, contádeas. Contade no papel cantas liñas teñen na cara. Teñen, mirade, unha que fai así, unha polos ollos, outra polo nariz e outra pola boca, moi ben. Unha, dúas e tres. Onde temos que dibuixar os ollos? Na liña número 1, aquí. Onde temos que dibuixar o nariz? Na liña número 2. E onde temos que dibuixar a boca? Na liña número 3. Bueno, sabedes que imos facer agora con este experimento? Bueno, eu agora non vou dibuixar, ides dibuixar vos. E o que vou facer agora vai ser un dictado, como os que fan ás veces no cole, pero este sí que é divertido, Vale? Ides a ir daqui dicindo, por favor, quero máis dictados. Xa veredes. Bueno, eu vou vos decir como é Lucy e como é Tom. E todos os que estamos aquí, os que están na casa, imos dibuixar os ollos, as cellas, o nariz, a boca, os dentes, si ten pelo, si non o ten, si ten gafas, si non o ten, temos que dibuixalo todos á vez, mentres eu volo conto. Antes non, que ninguén se lle ocurra dibuixar ollos aínda, Tedes que escoitarme a min. Por exemplo, se eu digo, Lucy ten uns ollos grandísimos, dibuixamos os ollos grandísimos na liña 1. Se eu digo, Lucy ten un nariz como unha pataca, dibuixamos o nariz. Onde yo dibuixamos? Na liña número 2. Moi ben, xa entendedes, non? Estades preparados? Aviso porque isto é un pouco estresante. A ver, empezamos. Lucy non é unha muller como as que coñecemos. Tranquilos, aínda non hai que dibuixar. Sen dúbida é unha muller moi especial, sobre todo porque viviu hai algo máis de 3 millóns de anos. É unha muller primitiva. De momento, escoitamos e nada máis. Por ese motivo, o seu cerebro é pequeno. Agora sí, hai que dibuixar, atentos, preparaos cos lápiz. Ten unhas cellas grandes, poderosas e moi peludas. Xa tedes que estar dibuixando, todos, aquí e na casa. Que ninguén na casa se levante da silla neste momento e vaya a ningún lado. Unhas cellas grandes, poderosas e moi peludas, que en realidade se unen formando unha soa.
Vedes como está nacendo o personaxe? Os seus ollos, seguimos cos ollos, os seus ollos son tamén moi grandes, abertos e moi expresivos. Estamos dibuixando ollos grandes e expresivos, verdade? Na liña número 1. É unha muller moi curiosa e gustalle aprender de todo. Ademais, hai tantos perigos na súa vida que ten que estar atenta a todo e miralo todo con atención. O seu nariz, imos ao nariz, o seu nariz, como todos os da súa época, era gordo e robusto. A min faime moita gracia porque vexo algún neno que mira o dibuixo do pai e se ríe. O seu nariz, como todos os da súa época, é gordo e robusto, sobre unha boca aberta chea de dentes enormes, que ten unha expresión de alegría. Unhas orellas grandes e peludas, atentos, orellas grandes e peludas, sitúanse a ambos lados de unha cara que está totalmente cuberta de pelo, dende arriba ata abaixo. Todo pelo, todo. Tom, empezamos con Tom, xa acabamos con Lucy. Unha pregunta. Asústavos un pouquiño o personaxe que acabamos de crear? Bueno, vos fixestes o que vos dixemos, verdad? Vos fixestes un personaxe seguindo unha descripción. Imos agora a Tom. Tom é un home de ciencia, un científico. Por certo, fixadevos todos en que as liñas da cara son diferentes, están a diferentes alturas, verdad que sí? As liñas dos ollos de Tom están máis abaixo. Iso quere dicir que vai ter máis espacio para o cerebro e vai dar a sensación de que é un tipo como moi intelectual. Vale? Aínda que só é unha sensación. Bueno, pois empezamos. Tom é un home de ciencia, un científico. Pasa os días metido no seu laboratorio. Aínda que ás veces ten que sair para facer expedicións paleontolóxicas. De momento, tranquilos. O seu traballo consiste en estudar os restos fósiles dos humanos primitivos e hoxe, casualmente, está traballando cos restos fósiles de Lucy. Empezamos. Bueno, ten un cráneo grande porque, como nós, é un Homo sapiens. As súas cellas, atentos, que empezamos a dibuixar, as súas cellas son delgadas e curtiñas, amosando sorpresa. Como amosamos sorpresa coas cellas? Así, arqueámolas, como un arco, como unha letra C. Debaixo delas, uns ollos grandes, abertos e moi expresivos, demostran que está disfrutando co seu traballo. Ten a vista cansa e por eso leva lentes. Como a min. Son redondos e pequenos, moi discretiños, leva uns lentes redondos e pequeniños. Fixadvos, máis pequenos incluso que os ollos. Os lentes descansan sobre un nariz longo, fino, de punta. Casi como o paxaro que debuxamos antes. Longo, fino e de punta. E se baixamos un poquinho máis, observaremos unha boca bastante pequena, pechada, pero con un lixeiro sorriso. Pequena, sorrindo, pechada. Arredor da boca, un bigotiño pequeno e discreto. E unha perilla moi coidadiña. Sabedes o que é unha perilla? Unha barba que se ten aquí só, aquí abaixo, nada máis. Unha perilla moi coidadiña. Seguimos. Tom é un pouco despistado
e moitas veces sae da casa sen peitearse. Hoxe, o seu pelo curto e liso está moi alborotado. Pelo curto, liso, alborotado. Como é un científico tan distraído, sempre está máis preocupado polos seus descubrimentos que polo seu aspecto. E xa vamos rematando. Tom está moi pensativo. A súa cabeza non para de pensar en como sería a vida de Lucy e encantaríalle tela coñecido. Agora, xa para rematar o obradoiro e xa para despedirnos, vou facer unha última pregunta. Os que estades aquí me podedes contestar e os que estades na casa pois o podedes pensar ou o podedes falar con quen estea con vos. A miña pregunta é a seguinte: a cantos de vos lle saiu unha Lucy que dá un poquinho de medo? Moi ben, a varios, e seguramente na casa a moitos tamén. E a cantos de vos lle saiu unha Lucy que dá a sensación como de tímida? A quen lle saiu? Ah, moi ben, temos na sala 3 Lucys tímidas. Moi ben. E a cantos de vos lle saiu unha Lucy como perigosa, como agresiva, quería decir, agresiva. Así con aspecto de que si se enfrenta a un animal, a xente me gustaría que fixerades así, por favor, cos dibuxos, porque me gustaría observar, e estou comprobando que sí, que todas as vosas Lucys, e me imagino que os da casa tamén, son da mesma tribu, pero con distintas personalidades como os Pinochos de antes. Por qué? Porque temos un montón enorme de ilustradores diferentes e ilustradoras, e cada un se imagina esa Lucy dunha maneira distinta. Un faina agresiva, outra faina tímida, outra faina, non sei, que dá medo, verdade? Todos fixemos unha Lucy distinta porque somos todos moi diferentes. E resumindo xa para despedirnos, ese é o traballo dun ilustrador ou dunha ilustradora. Crear novas historias como as de antes. Temos unha historia escrita, nos creamos esa historia, dibuixamos esa historia, pero creamos outros mundos e outras posibilidades, porque escritores e ilustradores somos todos creadores. Moitísimas gracias pola vosa atención e pola vosa creatividade a vos e aos de casa. Moitas grazas. Eu tamén.